ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O xuíz Cera da Abella. Opa! Ñáscala! Ña! Ai, ven comigo, dormiñona, non temos moito tempo. Ai, non temos moito tempo ata que... Non te entendo, Flip. Por que me espertaches tan cedo? Para que non perdeses isto. Isto... Violetas volvéndose de cor rosa. Wow! Nin isto. Flip, isto é precioso. Pingas de rexío. Oh! Dice Doz que asunto faría que sergasen tan cedo eses dous. Vou mirar. Hey, Diz! Mira! Oh, iso é mel! Pingas de rexío. Ai. Bos días. Oi! Abella maleducada! Veño a avisar de que as avespas íanlle roubar o mel. Avespas? Iso é ridículo. Eu non vexo avespas. Non deberías mentirme. Son xuiz. O xuiz Cera de Abella. Eu non minto. Non me levante la voz. Voullo dicir á túa raíña. De que colmea és? Non vivo nunha colmea, son maia e vivo aquí na pradería. Que? Unha abella que vive soa vai contra todas as regras. Vou ter que falar disto coa túa raíña. Ui! Oh. Ui! Campo de néctar surxa. Leira de trebuxa. Non esquezade los mexacáns nin a salvia. Hai que rematar a colleita antes de que anoiteza. Apurade. Ui! Vaya, o xuíz era da Abella. Está a pradería chea de abellas maleducadas. Isto vou no incluir no informe pro Consello de Raíñas. Desculpe, Non señoría. fale máis. Léveme onda a súa raíña. Señorita Cassandra, quen é? O custodio das colmeas. Deulle mando o Consello de Raíñas para que se obedezan as regras nas colmeas da pradería. Estou agardando. Desculpe, señoría. Oh, señor xuiz, benvido ao meu reino feliz. Di feliz, maxestade. Como vai ser un reino feliz con tanto insubordinado? Insubordinado. Case me ataca unha abella moi noviña que di que vive na pradería. Refires a Maia, pero, señor xuiz, equivoca. Aproba isto vostede? É incrible. A colmea é o sitio das abellas, facendo mel e cumprindo ordes. As colmeas só prosperan se as abellas obedecen todas as ordes en todos os sitios. Esa tal Maia ten que volver de contado. E se se nega, haberá que desterrala ben lonxe onde a súa insubordinación non lles dea ideas extrañas ás outras abellas. Claro. Pero seguro que ten fame despois dunha viaxe tan longa. Gardas, traédelle mel ao xuíz Cera da Abella. Oh, raíña, isto sí que é cumprir as regras de hospitalidade. Maxestade, non diría en serio o de desterrar a Maia ben lonxe.
Claro que non, bonita. Imoslle mostrar o campo de néctar ao xuiz Cera da Bella que se encha canto queira. E despois preparamos unha merenda das boas. Se non volve ver a Maia, esquecerá que existe. Que vai facer agora, Ben? Ti, mira, tío. Maia! Maia! Que rapaces mancastesvos? Estamos ben. Maia, quérete desterrar. Quen me quere desterrar? O xuiz Cera da Bella. Dixo ya a raíña que causabas problemas. E se non volves á colmea, di que a raíña te ten que desterrar. O xuiz era de abella. As abellas sempre vos gustaron as regras, pero parece que este xuiz tolea por facer que as comprades. Por que me quererá desterrar? Non fixen nada malo. Non, pero se cadra pensa que unha abella independente que fai as regras de seu é un perigo para a colmea. Vou falar con el. Isto ten que ser un erro. Sí, e vou ir contigo. Vamos ir contigo, Maia. Sí, Vamos todos. sí. Pero, ese xuiz mete medo. Ai. Querido xuiz, como ve e observará, todos están traballando ao máximo de eficacia. Que? Vexo unha abella que non. Mire. A abella indisciplinada ven liderando un grupo de insubordinados. Quérense facer co control dos campos de néctar. Atención, volvede todos á colmea. Ali estaredes a salvo, mentres eu, o xuiz Cera de Abella, poño fin a isto. Gardas, comigo. Xuiz, non acaba de entender esta situación. Ui, estou pegada e iso encabúxame. Escoita unha cousa, Don. Vanse as abellas. Deixan todo ese mel. Unha verdadeira enchente de mel. E só unha abelliña pequerrechiña agardando. Deberíamos chamar a Ferrete. Vos, alto. Non se vos permite achegarvos máis. Son amigos meus. Amigos, estes non. É ridículo. Deberías estar na colmea, abella insubordinada, traballando arreo e obedecendo ordes. Pero agora vivo na pradería e estes son amigos meus. Eu nunca causo problemas. Abella maleducada. Estes bichos encheronche a cabeza de pensamentos impropios dunha abella. E mira, xa enfeitizaches outra abella. Xa está ben. Como custodio das colmeas, ordeno que te desterren ben lonxe, onde non teñas máis contacto coa colmea nin cos teus amigos. Así é a lei. Xuiz non acaba de entender esta situación. Isto non é xusto, non hai dereito. Ali! E Ferrete e os seus amigos e van ao banquete pro xuiz. Ui, e a señorita Cassandra por que non se vai voando? Ui, vaya. Non podemos facer nada por ela. As regras din que nos agochemos. Tena que salvar a alguén. E va a ser ti. Eu. Si, ti, Willy. E vos, seguideme todos. Ei, non se poden deter as avespas e non cumpride as regras. Sacade dai esa abella e agardemos que non volva a aparecer esa malcriada Maia. Pingas de rexío. Willy, non deberías estar aquí. Iso é o que dixen eu. Vamos polo mel, dis. Preparados. Apuntade. Agora. Por eles, dis. Non. Preparado, Ben. Sí, tío.
pelos outros. Aquí non hai avespas. Non volverás a molarme nunca máis. Quero que te vayas da pradería, velliña. Vaite! Non é xusto. Ei, eu non fago as regras. Espera, son máis grande, máis rápido. As regras fago as eu. Xa estou chea de tantas regras. Os mangallóns non fan as regras. Velaí ven! Maya! Willy! Ai, ai. Adeus, Ferrete! Fui moi amable ao axudarnos, xuiz. Eu estaba evitando o inimigo. É unha regra. Unha regra mala. Igual que di que Maia ten que irse. Os seus amigos e ela salvaron a señorita Cassandra e botaron a banda de Ferrete. Seguro que o vai mencionar no seu informe para o Consello de Raíñas. Oi! Vaya ridículo! Mas xa está, de daquela non me teño que ir da pradería. A pradería é o teu fogar, pequena. Todo o tempo que queiras. ¡Yuhu!